Esta mañá arrincaban as obras de acondicionamento dos xardíns de Felipe de Castro. O alcalde Francisco Pérez e o concelleiro de Obras, Manolo Seijas, supervisaron este inicio da actuación, que ten como principal finalidade a mellora da pavimentación deste espazo singular e característico en pleno casco histórico da vila, que se atopaba nun avanzado estado de deterioro, despois de anos sen un mantemento axeitado. Os xardíns de Felipe de Castro encontrábanse nunha condición de moitísimo deterioro. Tiñan unha pavimentación irregular que creaba charcas, onde a xente maior tropezaba e demais. Esta obra vai permitir regularizar a pavimentación e os suministros da zona. Un lavado importantísimo de cara que vai a dar unha imaxe estupenda a que nos visite e para que a ciudadanía de Noia poda gozar da riqueza patrimonial que ten. A actuación conta cun orzamento de preto dos 90.000 euros, que serán sufragados con cargo a fondos europeos do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino da ARD da Ría de Muros Noia. Estamos falando dunha inversión de aproximadamente 90.000 euros financiada con fondos europeos do PSTD que vai a permitir unha conexión entre o casco histórico e a Alameda, un tránsito inmellorable. Tamén se vai aproveitar nos vindeiros meses a realizar unha obra de empedrado na avenida de Galicia. O equipo de goberno confía en que os traballos poidan estar rematados nos próximos meses, coincidindo coa festividade do San Marcos.